Damos número. Pois xa estamos na conta reloxo de Dame o número. Temos 120 segundos por diante, 20 puntos para as preguntas, para as respostas acertadas e non penalizan os erros, así que veña, hai que botarlle peito. Así comenzamos por Carlos, en Dame o número. Tempo, as fragas de Eume cantos miles de hectáreas teñen? Seguinte, continuamos. 20. Non, 100, menos, 75, menos, moitas menos. 8. Un pouco máis. 9. Pois claro, Carol. Cantos xogadores lograron gañar un mundial con España e xogar na NBA? 5. Mais. 10. Un pouco máis. 11. Correcto, seguimos. Se un ovo custa €1, cantos euros gastas en 6 dúcias de ovos? 72. É correcto. Cantos kilómetros ten a praia de Doñana en Huelva? 6. Non. 4, Mais. 10. Mais, moitos máis. 28. Correcto, seguimos. Unha serie pioneira na TVG foi A Familia Pita. Cantos capítulos tivo? 18. Non, máis. 40, Menos. 38, Un pouco menos. 36. Un pouco menos. 35. Menos. 33. Correcto, seguimos. Cantas tempadas tivo a mítica serie Doctor en Alaska? 12. Non. 7. Menos. 5, Mais. 8. Menos. 6. Correcto, seguimos. A cantos metros sobre o nivel do mar está a lámpada do faro de Cabo Vilán? Seguimos, Sonia. 100, Un pouco máis. 300, Non, un pouco menos. 200. Menos, moitos menos. 120. Menos. 105. Un pouco menos. 103. Un pouco máis. 104, Correcto, seguimos. En que ano publicou Julio Iglesias o seu Canta Galicia, 1992, Non, 1995. menos. 88. Non, menos. 75, Un pouco menos. 74, Un pouco menos. 73. Un pouco menos. No 72. Pois claro, Carol. Sabe? Cantos kilos chegou a pesar Picadillo, alcalde da Coruña en 1917? 206. Non, máis. Tempo. carallo. Pois mira, eran 275.